o día antes de pasar a xubilación, de pasar a segunda actividade sin destino. Eu estaba en esa situación. Véñenche a ofrecer, mira, queríamos que participases na nosa lista o secretario, un pro PSOE, non? O secretario do PSOE, Emilia García. E preguntei, porque estaba na porta da comisaría e pediu para subir ao despacho e tal. Ti que faz aquí? Pero veño a ofrecerche isto, que participes na nosa lista. E dixen, pero non teño nin puñetera idea. A miña profesión, hasta hoxe, é unha profesión que non ten absolutamente nada que ver ca política, mas ben ao contrario. Pero en que número iba a ir eu? Se aceptas, de un. Se non teño puñetera idea deste asunto, non te preocupes, estamos un equipo ao redor teu. E pensei, e dixen, bueno, pois mira, é unha experiencia máis, nefasta experiencia. E ganamos as eleccións, cara. E fun alcalde 22 días. Eu deixeino porque o PP fixo un escrito na Xunta Electoral Central dicindo que eu era inelegible no día que eu fun. A Xunta Electoral Central estudiou e dixo, sí, efectivamente, este señor... Pero a mí dixen, non dimitas, que recurran. Xa veremos o que dice o xulgado, o que lle toque. Eu así non quero estar na política, non. De verdad que o agradecín moitísimo porque o que vin non me gustou nada, non. Mal rollo. Tu tes a túa mente formada nuns principios en que eso non cabe.